necesidade que detectamos no noso colectivo de persoas con enfermidade renal está relacionada ca información nutricional individualizada. O noso colectivo necesita como pilar fundamental a información nutricional e detectamos desinformación a ese respecto, tanto para poder manter a súa función renal como para evitar un posible tratamento futuro de diálise ou retrasalo canto menos. A nutrición é unha ferramenta máis que pode axudar non só á enfermidade renal, senón tamén a outras patoloxías asociadas, como poden ser a diabetes ou a hipertensión. A nosa proposta é incorporar en todas as provincias un profesional da nutrición que poida traballar de forma individualizada cos nosos pacientes, tanto de forma presencial como de forma telemática, evitando ese desprazamentos. Para facer unha correcta atención tamén sería necesario unha coordinación cos diferentes servicios de nefroloxía de cada unha das provincias para que o tratamento sexa o máis integral posible.